socialismo galego acalle un dos millores resultados de todo o socialismo en España. Probablemente nos parece que é o segundo mellor resultado, pero en todo caso demostra que en unha situación de adversidade, ayer falábamos de que probablemente o peor escenario local de todos os tempos en España para o Partido Socialista, Galicia ten unhos datos nos que, sin ser motivo de alegría, si é motivo que sempre reconforta un pouco. Os 2/3 das provincias galegas siguen tendo representantes nas súas cabeceiras socialistas. Hai unha maioría de ciudadanos nas grandes cidades gobernados por gobernos socialistas ou progresistas e, dende logo, o que está claro é que vamos a traballar desde hoxe mismo en estruturas provinciales, en estruturas galegas, para formar cuadros con eses cerca de 1000 concelleiros e concelleiras que acabamos na totalidade de Galicia. Tiñamos un total de 1116, baixamos casi un 10% de concelleiros, estamos en 990 aproximadamente, prácticamente 1000 concelleiros e concelleiras, e seguimos tendo unha gran formación política que nos representa magníficamente. Creemos que a dureza do resultado en toda España fai que é necesario buscar xeitos alternativos de plantexar modelos políticos e quero resaltar aquí, diante de todos vós, para transmitirlle a toda Galicia, que o proxecto do Partido Socialista en Galicia sigue intacto, animado, con forza e sabendo que no que compete a Galicia, basicamente os deberes fixéronse ben. Que é certo que a marca, digamos, ao peso das nosas siglas, en este momento tuvo un coste importante, pero que nos sentimos orgullosos das nosas siglas e da nosa marca. Creemos que os escenarios de futuro se establecen como unha carreira de fondo, donde temos que traballar moito, pero que o 100% da Executiva Nacional Galega do Partido Socialista hoxe acaba de rematar unha xuntanza na que as palabras claves son serenidade, ánimo, ganas e ilusión. Un camiño largo por recorrer, un camiño que se empezará hoxe mesmo asesorando os grupos e traballando, e un camiño que vai a poñer en marcha todo o que eses cerca de 4000 homes e mulleres que puxemos en candidaturas sigan conformando o núcleo principal da nosa presencia social. Para rematar, decirlles que a noso calendario se marcará a partir do Comité Federal que se celebre o 28 e a partir de aí estableceremos os itinerarios nas estruturas provinciales e nas propias estruturas nacional galega. É un escenario colectivo, non facemos escenarios singularizados, creemos que agora o que toca é un análisis de reflexión, donde a toma de datos, a posta en común de todos os elementos, vai a ser, desde logo, coa absoluta, digamos, colaboración da estrutura provincial de Coruña, que xa estaban aquí todos os membros, vai a facerse un análisis pormenorizado buscando elementos que podan ser diferenciales, non? Evidentemente, cando nunha provincia en 3 sitios pasa eso, pois é que seguramente hai algún condicionante que temos que determinar, non? Pero, en todo caso, insisto, que vai ser un tema de análisis conxunto. Eu non percibín para nada. Eu podo dicirlle que o socialismo coruñés o vivín con unha participación en pre-campaña e en campaña donde o 100% dos socialistas coruñeses, o 100%, digo, se volcaron en esa campaña, traballaron en esa campaña e fixeron, desde logo, un esforzo tremendo. Compañeros de Santiago, compañeros de Coruña, de Ferrol, de Boiro, lle podía decir todos, non? Eu creo que aí hai outra dinámica que tenemos que afondar en ela, ver cal é o tema, non? Pero que, desde logo, en ningún escenario, non só en Coruña, non en ninguna parte de Galicia, podemos decir que hubo un elemento de diferencia interna, porque, creo que nin apreciamos nós, nin apreciou a sociedade. Bueno, o que non cabe dúda é que en Ourense é un dato de reflexión, non? Subimos, incrementamos a nosa presencia moi particularmente na capital de Ourense,
Pero, evidentemente, o que si está claro é que o voto rural sigue sendo moi hegemónico e que o controlaron eles, pois, singularidades xa como o tema de Carballiño, donde cambiamos de alcalde 3 veces en 6 anos. Recordo a todos ustedes que cando eu me presentei por primeira vez, ano 91, o Partido Socialista tiña un de 17, donde, digamos, a base sociológica era moi complexa, ali se desplomou o bloque absolutamente. O bloque, para darlle datos, tiña 2.400 votos e se quedou en 500 votos. Prácticamente eso fixo inviable ese proceso. Pero, en todo caso, o que si é certo é que na provincia de Ourense, donde todo apunta que os modelos de corruptelas, de repartir diñeiro nos mítines e de ser a cuna central do caciquismo e do nepotismo de toda España, suba o Partido Popular, pois é un dato que a nós nos doe, pero que seguiremos traballando. Vamos a seguir traballando sempre para loitar contra esos modelos, porque nós queremos unha Galicia máis homoxénea e, dende logo, queremos que Ourense non se caracterice por eso. Pero, bueno, en todo caso, os ciudadanos cando falan tens que acatar con absoluto respeto os seus resultados. Non estamos falando deso, non falamos para nada deso, non. Agora toca un análise de reflexión propia, hai bastante tempo por diante, cada concello, cada grupo municipal estará traballando, as propias estruturas provinciales. Recordo que antes non tiñamos estruturas provinciales, agora xa temos, as propias estruturas provinciales están traballando en análisis de situacións, eu calculo que nun horizonte de 15 días si empezaremos a ter digamos, un perfil de como pode quedar todo. Estou contestando que se van a analizar caso por caso, donde se van a falar nunha primeira ronda as viabilidades en caso por caso. É un tema que non temos falado neste momento hai unha decisión predeterminada que se falará en estruturas provinciales na Executiva Galega nos próximos 15 días. Me parece que a toma de posesión é o día 11, non? O día 11 nos queda un recorrido largo por aí. Un home un cargo, eso pode xuralo. O sea, que un home un cargo, eso non ten volta atrás nunca, nunca, nunca. Eso está claro. Bueno, son opinións, é normal. Voces casi todas do Partido Popular. Non é normal. O Partido Popular dedicou esta campaña a convertila nunhas eleccións xerais, unha antesala das xerais, pero en todo caso eso van a decidir os comités federales, non? É dicir, eso depende, lógicamente, da viabilidade que teña o goberno, de todos esos. Nós, en ese análisis, vamos a entrar tamén, me imagino, que nas próximas datas, a nivel nacional, como membros que somos da Dirección Nacional do Partido, eu como secretario xeral galego, nas propias estruturas federales do partido, pero en este momento que sepamos nós, o goberno a nivel nacional non prevé en ningún momento adiantos electorais. Eu, se me permite a inmodestia, creo que queda fortalecido, porque se sacamos os millores resultados de España, algo teremos que ver, pero non queda fortalecido por min, queda fortalecido por a estrutura do socialismo galego, non? Que tiñemos un doble hándicap, non? Que era o escenario nacional e o escenario dun goberno galego na luna de miel, nos 2 primeiros anos que se che perdona todo, non? Creo que con un escenario onde Feijóo, el sí que dixo que se presentaba de candidato a todos os concellos, non eu. Non sei se en Vigo ten pensado dimitir, ou se ten pensado dimitir en Pontevedra, ou en Ourense, ou en Lugo, ou na Diputación. El convertiuse no candidato de todas as cidades, é certo, que ganou en 3, pero perdeu en 4. Tiñamos gobernos moi consolidados, propios, pois prácticamente se salió adiante. O que si é certo é que hubo concellos donde o bloque, digo, donde gobernábamos, donde o bloque tuvo desplomes moi importantes, non? Tamén é certo que nós, pero eu creo que o modelo de coalicións funciona, e ben que funciona prácticamente en toda Galicia, menos na provincia de Coruña, non? Que tamén é un dato curioso, pero que tenemos que analizar, non? Pero funcionou razonablemente ben Vigo, Ourense, Lugo, Pontevedra, ben. O sea, digamos, mayoritariamente os gobernos de coalición funcionaron ben en Galicia. Nas grandes cidades, insisto, nun momento de hostilidade total a nivel nacional, non?